Esta moción deriva de unha actuación que se produciu xa, creo lembrar, no ano 16, donde dende o Concello se intentou levar adiante o que chamaron o proxecto de limitación de polígonos urbanos na vila de Outeiro de Rei. Contra este proxecto, naquel momento, os veciños afectados, veciños e veciñas afectadas, presentaron preto de 100 reclamacións. Por certo, habendo xa 6 anos que se produciu, reclamacións que non foron contestadas en ningún momento. Naquel momento, dada esta contestación social, esta oposición que se deu na vila de Outeiro, no Concello en xeral, pero aquí concretaba na vila de Outeiro, desde o Concello paralizaron este proxecto, estuvo en stand-by durante todos estes 6 anos. O problema e a razón de volver a traer isto outra vez á colación, volver a traerlo aquí, é que, aínda que estuvo en stand-by, aínda que estuvo paralizado, conxelado, en ningún momento se retirou ese proxecto. E vemos, agora, vese claramente, que aínda que non se retirou, non só non se retirou, senón que incluso se ve que en canto hai ocasión que se quere volver a impoñer esa forma, ese modelo de urbanismo que se ten para a vila de Outeiro de Rei. Vese agora nas obras que se fixeron diante do colexio, unhas obras necesarias, que había que facer un aparcamento ali, pero sí que se conservando esa idea de facer ou de levar adiante esa macrovía de 56 metros, 28 metros para cada lado dentro do eixo da carretera, e ali incluso no caso do Concello, do colexio, vese moi claro, porque con ese modelo, con esa forma de actuar, pois incluso se lle eliminou unha boa parte do espacio de xogo que tiñan os nenos e as nenas que estaban no colexio. Todo por seguir, eu considero que é unha cabezonería por parte deste goberno municipal de levar adiante esa macrovía. Aquí, no fondo, no que estamos é a debater sobre dous modelos de urbanismo. Dende o BNG, nós creemos nun modelo de urbanismo regulado, onde se saiba cada un que dereitos ten, que deberes ten, por suposto, tamén, e onde haxa un plan xeral de ordenación urbanística que regule todo eso, no que poidan participar todos os veciños e veciñas para elaboralo e que unha vez aprobado, co maior consenso posible, pois eso regule todo o que é a política urbanística no Concello no futuro. Por parte do Goberno Municipal apóstase por outro modelo baseado nun descontrol total, nun urbanismo á carta, onde se modifican as normas urbanísticas, que aquí lle chaman subsidiarias ou algo así, pois en función de quen teña esa necesidade. Se quen ten necesidade é alguén que lle entra por ollo dereito ao Goberno Municipal, cámbianse. Se non é así, non se cambian. Dende o BNG defendemos un urbanismo que seña sostible neste Concello, donde se hai unha finca, se existe unha parcela que ten todos os servicios ou a maioría dos servicios que se dotan do Concello, pois que haxa unha familia que poida dicirlle a un fillo ou unha filla, fai aí unha casa se queres, se hai eses servicios, ou se é capaz de poder aportar deses servicios a esa parcela. E non un urbanismo como que defende daqui o señor alcalde e o seu goberno, donde quen poida facer eso seña exclusivamente grandes constructoras ou grandes especuladores inmobiliarios que poidan vir expropiar unha zona e facerse unha urbanización. É curioso que haxa moitas parcelas que un pai non poida deixarlle ao seu fillo para que faga unha casa, pero si pode vir un constructor e facer unha urbanización. Dende o BNG creemos nun modelo urbanístico onde haxa unha Nacional 6 que esteña humanizada, onde esteña orientada cara ás persoas. E non pedimos nada excepcional, nada excepcional. Só pedimos o mismo que teñen en calquera outra vila que atravesa a Nacional 6, como pode ser Guitiriz, Bamonde, Begonte, Raba, de Baralla, Becerreá, etc., e salimos da provincia de Lugo, seguimos atopando vilas onde hai un urbanismo normalizado, onde os protagonistas son as persoas e non os coches. Unha Nacional 6 onde a xente poida andar con tranquilidade, non os coches pasen a 90, onde non haxa 4 carrís para atravesar a vila de Outeiro, por favor, 2 muros de 1 metro de altura, que dividirían completamente a vila en 2 metades completamente diferenciadas. Nós, dende o BNG, non creemos neso. Creemos nunha Nacional 6 que seña unha parte máis da propia vila de Outeiro e onde se integre na vida das persoas de Outeiro. Nós, dende o BNG, creemos que no Concello, cando menos, hai que respetar aos cidadáns, as persoas. E cando unha persoa presenta unha reclamación, hai que contestarlle. Podrá ter razón ou non podrá ter razón. Podrás dicirlle que sí ou dicirlle que non. Porque non sempre, e somos conscientes deso, os cidadáns, cando se dixen a administración, teñen razón.
Pero hai que dicirlo, e hai que explicárllelo, e hai que dicirlle por que non teñen razón. E esa teñen hai que darlla. O que non pode ser é que haxa neste momento case 100 veciños que presentaron a reclamación hai 6 anos e non se contestou.